Querida nai, esta carta non é fácil de escribir, pero teño un peso que necesito soltar. Despois de coidarme 9 meses, a primeira muller a que vou ver é a ti. Sei que tes grandes soños para min no futuro. Entrarei no colexio sendo neno, xogarei, aprenderei moitas cousas e farei amigas e amigos, unha infancia como calquera rapaz da miña idade. Crecerei escoitando palabras e bromas ás mozas, palabras como puta ou zorra, que outros usarán sen pensar. Ao principio quizás cale, ou seguramente ría para non ser o raro do grupo. Con 12 anos xa vería porno e creerei que a palabra sexo é como un pano de usar e tirar. Despois, aos 14, gustarame alguén de verdade, unha moza especial coa que compartir momentos inesquecibles. Pero terei medo, moito medo, a non ser a persoa que ela espera. Medo a pensar que todo está ben. Aos 15 xa sairía de festa e seguramente mantivese relacións sexuais baixo os efectos do alcohol, con outras mozas. E quizáis me arrepinta. Nai, ensíname a ver as persoas co mesmo respeto que che vexo eu a ti. Nai, axúdame a entender o que senten moitas mulleres, para así poder entendelas. E que o maior de todos os meus problemas non sexa sentirme como un deses homes. Querida nai, teño medo do que me podo chegar a converter.